O xantar de Nadal nacera cando o alcalde de Meaño, Carlos Viéitez, fora expulsado do PP. Agora, de volta no partido, a xornada serviu para amosar a forza da formación na localidade. A cita congregou no pabillón de Xil máis de 900 comensais, entre eles os líderes populares a nivel galego e provincial. Entre música, carne ao caldeiro, polvo e empanada, o alcalde agradeceu a asistencia dos veciños e simpatizantes. Viéitez salientou a importancia deste tipo de encontros para reforzar a unidade da formación. Se seguimos xuntos, traballando, unidos, con cohesión, estou seguro que entre todos lograremos que Meaño siga sendo o mellor lugar para vivir, o mellor lugar para traballar, o mellor lugar para visitar e, sin duda, tamén o mellor lugar para disfrutar. Pola súa banda, o presidente da Xunta, líder dos populares galegos, felicitou o alcalde pola capacidade de convocatoria arredor deste xantar. Alfonso Rueda comprometeuse a dar resposta ás necesidades do municipio. Espero que nesta legislatura todos eses proxectos que trouxo Carlos, todas esas cousas que quere facer aquí en Meaño, podamos facelas xuntos. Son cousas razoables, son cousas que se poden facer con planificación e son cousas que sinceramente creo que merecedes. E tamén palabras de agradecemento do presidente da Deputación e dos populares pontevedreses. Luis López, na súa primeira visita a este xantar, amosouse abraiado pola cantidade de xente que asiste á cita. A min me abraia, pero tamén me sale o sentimento de agradecemento. O agradecemento que vos, que todo ese traballo que fai ao longo do ano, Carlos e todo o seu equipo aquí en prol de Meaño, pois que yo paguedes con esta asistencia, que hai 1000 personas aquí, querido Carlos, co ano, isto non sei como será, pero o espacio que se vai a quedar algo pequeno. A xornada rematou con animación musical e os máis pequenos gozando nunha zona de hinchables. Ademais, conscientes da traxedia da Dina de Valencia, o acto incluiu tamén un minuto de silencio en lembranza das vítimas.